Momento, vamos viaxar a unha ría galega da man de Eva Iglesias. Me quedo loca. Me quedo loca. Mari Carmen, ti viste la noticia de hoxe? Vos viste la noticia de hoxe? Que carallo ibas ver ti a noticia? Que carallo ibas ver? Ti... Ti a todo dis que sí e así che vai na vida. Coita, que che vou dicir a boa noticia. Atende aí. Clark e Deborah Martinez ganan o Nobel de Física 2025 por mostrar a mecánica cuántica en acción. Aí lo tienes. E a Atkinson, que resolveu a paradoja cuántica de Smith-Agostini, queda sin él. Pregunto. Hombre, no, é que xa me jode. Non, é que o Nobel ten a mesma credibilidade que é dados que van a First Day. Estou pensando eu. Cago en la fía. Antonia, os do sur xa non saben como vestir. Madre que me parió. Que tal? Bos días, señoras. Parta de aí que está jodendo a meixa toda. Tiña que salir descalzo, pero non cortei as uñas. Que tal? Eu bien, e usted? Ben, son da Dirección Xeral de Traballadores Autónomos, Gobierno de España. Ostras. E telos collos de vir presentarte aquí na miña oficina. ¡Hacia todo! Dende los cuadraos. Sácate de diante porque che revento co raño, Veño falarlle da nova situación dos autónomos en España. Hai cambios. Ostras, pero fai falta vir ca Guardia Civil, logo. É que xa nos tratan como delincuentes. Por que va ca Guardia Civil? Vostedes son encantadoras, pero no Barbanza a xente é bastante temperamental. Hombre, sí, pero tanto como para vir cunha parexa de Guardia Civil tamén me parece un pouco... Non, a parella non. Saímos 12 da casa, estes son os supervivientes. Estes... Hombre, pero... soldados de élite. No. Tampouco me parece necesario, porque aquí todo o mundo fala, sempre se falou cunha educación extrema, aquí, Aquí, sí, pero que a tarde teño que ir a Ribeira. Bueno, o que lle comentaba, que na Dirección Xeral estamos plantexando un novo programa para protexer e axudar o autónomo. Non me jodas. Sí. Para axudar ao autónomo. Que neste país cajades e mexades por riba do autónomo, todo o mundo a montar a cabalo do autónomo, e ahora vas a dicir ti que vas a axudar ao autónomo. Eso ata hoxe, pero permítame que lle presente o novo sistema que vai revolucionar o mundo do autónomo. Da autonomía? Da que autonomía? É que, bueno... Por que invento? O novo sistema de protección do autónomo. O protocolo ABA. ABA. De chiquitita, dime por qué. Las esperas vienen y van y desaparecen.
Outra vez vas a... Perdón. No, o protocolo ABA, o programa ABA. Aguante, burro. Aguante. Pois non vexo eu moita diferencia co que hai agora. A ver, o nome non é moi acertado, pero todas son boas noticias porque en 2026 todo o que gañen os autónomos vai ser para eles. Todo limpo. Limpo. A ver se entendín eu ben. O sea, que a partir do ano que ven, A partir do 2026... do ano que ven, todo o que ganemos os autónomos é tudo limpio para nós. Todo limpo. Todo limpio... Todo Todo o limpo. que gane é para min. Todo para ti. Para vos, os nosos queridos autónomos. Lo sí que nos interesa, verdad, Rosa? Interésanos. Como é? Sí, o único que teñen que declarar este ano, todo o que ides gañar o ano que ven, é... Que pasa? Que pasa? Ti escoitame a min, que eu sei. Tedes que declarar todo o que ides gañar o ano que ven e pagar agora as cuotas. E o ano que ven xa, olvidadesvos. O sea, agora, declarades o do ano que ven, pagades as cuotas e a vivir. Xa de cara ao ano que ven, claro. E olvidámonos, xa. Sí, porque co programa Aguanta, burro, aguanta... Sí. non era fácil. Despreocúpate, o ano seguinte todo é ganancia. Todos son ganancias. Lim... Moi ben. E pregúntame, e que sei eu o que vou ganar para o ano que ven? Se ainda non sei se domingo vou ir comer a de miña sogra, se vou comer na casa, se vou comer na de miña nai, como vou saber eu o que vou ganar para o ano que ven? Non se preocupe, isto é todo orientativo. A título orientativo ten que contestar unha serie de preguntas de carácter orientativo. É super sencillo. Podo proceder co cuestionario? Ahora? Sí, ahora mismo. Sí. Primeira pregunta. Cantos berberechos vai coller o ano que ven? Orientativo. Eu que carallo sei que vou coller eu para o ano que ven. Diga un número, é orientativo. Pero é que depende moito das mareas, depende de onde veña o aire, depende se hai marea roja, depende se hai toxina, depende de moitas Diga cousas. unha cantidade, é orientativo. Pero é que cada berberecho é de su padre e de su madre. Non lle teño podo unha decir- orientación. Unha cuota... Cago en la madre que te parió, Que che fem no raño no loco, Non teñen unha cuota diaria, apalabrada. Si unha cuota hai, Vale. son 5 kilos. Vale, pois con 5 kilos ao día tens que facer unha estimación anual orientativa. Orientativa, pero que no marisqueo o kilo fluctúa moito. Pero, o sea, un kilo, serán 1000 gramos. 1000 gramos, sí, 1000 gramos. Non, Canto é un kilo? 1000 gramos e 100.000 decagramos. Era algo así, non? Eso será en Madrid. Bueno, Aquí, o kilo, nesta ría teño visto eu 5 kilos que non chegaban nin a 3,5. Aquí o kilo debe de andar en 930, 950 gramos aproximadamente. Non chega ao kilo. eu pensei que seríades máis exactos cos pesos, non? Un pouco máis... Bueno, noutros produtos da ría, sí. Aí anda o gramo máis exacto. E... Sí. Acórdome eu... Non entendo. Como que... Acórdome unha vez que o meu home perdeu unha vez 1 kilo e vai ali, viñaron á casa. De Pero produtos... esas xa son outras historias que... Voulle poñer... Sí, Tú iba a apuntar, pero non trouxen o boli. non Pero pasa nada. queda aquí, está todo Con aquí. cuspe. Sí. 2 toneladas, por dicir un número. Pero como 2 toneladas? O ano! Orientativo! Este está jodido da cabeza. 2 toneladas? Ti queres que Hacienda me funda na miseria, non? Que queres facer de mí? Pero un pouco de optimismo, por favor. Pero como de
optimismo, pero se hai que me jodes 2 toneladas, non nos collen todas as cofradías da ría. Vale, seguinte pregunta. Canto cree que vai gañar no ano 2026? Orientativo. É que... Depende. É que depende de a que precio este obre derecho, porque non se vende sempre igual, hai veces que está máis caro, hai veces que está máis barato, depende. Pode dicir unha cantidade calquera que é para cubrir a merda esta, por favor? Pero é que non cho sei dicir, porque hai anos mellores e anos peores. Pero non como dígame... porque son todos os anos malos. Entendes? Dígame... Nós temos anos bons e anos malos. Pode dicirme unha cantidade calquera e acabamos, unha cantidade orientativa. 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 Orientativa, eu que sei, canto che podo dicir, mellor é... 40.000 euros. Tía, gana máis que a mí. En A. En A. Recorde que eu son do goberno. Por eso te estou dicindo en A. O V tamén non levan ustedes. Home, que era o que me faltaba. Vale, bueno, imos co seguinte. Chega o momento de calcular, xa estamos acabando. Os días Pois non... a ver se a pauxe. Os días non productivos, os días que non se produce. Non Sí. ten pérdida. Cantos días vai estar de baixa o ano que ven? Eu que carallo sei cantos días vou estar de baixa, podo salir mañán. Orientativo. Orientativo mis cojones. Porque podo salir mañán pola porta da casa, caer unha maceta na cabeza e morrín. Pero Home, que nunca- orientativo podo morrer mañán. Pero nunca ten unha enfermedade así e queda na casa. Isto é, xa cho dicen, é unha cousa por saber. Orientativa, Sí. non? Vale, pois a mellor algunhas veces collo gripe. Vale, cando ten pensado coller gripe? Orientativo, tampouco ten que ser un día... Home, pois normalmente no inverno. Eu que sei aí en enero ou febrero. Que? Xaneiro e febreiro teños ocupados. Pódolle poñer gripe en agosto. Orientativo. Xa. Espera que non me ven ben a min en agosto. Quererá ir á playa, claro, en agosto. Non, son mariscadora, non quero ir á playa. En agosto quen ven á playa son os madrileños. A eles sí que non vindes a mirarlle a cuota de orientativa. Podíades vir aí a alumbrarlle ao madrileño. Bueno, mira, facemos unha cousa. Para gripes teño libre a segunda quincena, vale? Segunda quincena de agosto, pero recorde que isto non ten por que pasar, é unha cousa orientativa, vale? Última pregunta, pensa ser... Non me toque! Perdón. Ten pensado ser nai en 2026? Home, vou pa 58 anos, moita pinta non ten, non? Jennifer López e da túa quinta anda en bragas polos palcos. Pua, que faltou esto, perdón. Orientativo, Pero que queres, que me poñan brajas aquí orientativamente? No, fai Ah, Cantos fillos ten pensado ter en 2026? home, porque non dan as contas, o embarazo son 9 meses, De non? verdad. E non o podría sacar en 5 aí, apretando. Bueno, De media hai un fillo por muller, non? De A ver media se vai saber usted máis co ministerio. vale, mira, voulle poñer mellizos. Unha nena e un neno. E logo se non os ten non pasa nada. Isto é para... Vale, pois estaría... Mellor eso que telos e non facerlle caso como a Pantoja, por exemplo. Oh. Bueno, pois con esto... Xa estaría con toda esta información. O que gañe en 2026 será 100% para vostede. Así que, bueno, todo grazas ao programa ABA, vale? Aguanta, burro, aguanta. Si lo sabe usted. Sí, eras. Bueno, pois ten que... O ingreso sería de 23.572.000 euros, tenme que dar. E logo xa, bueno, que ven... Olvídase. O que lle vou a dar son 4 hostias ahora mismo. 1, 2, 3, 4. Ou 5, porque é a título orientativo.